Bueno, a propia imaxe, de feito, é un dereito en sí, distinto da propia intimidade, non? É un dereito bastante descoñecido, salvo se falamos de das dous grandes xefes que son famosos e futbolistas, que efectivamente sí que parece que teñen máis dereito á propia imaxe porque directa ou indirectamente viven dela, non? Aunque, curiosamente, as persoas que non pertenecen a esos colectivos, a persoas coñecidas, teñen aínda máis dereito a protexer a súa imaxe precisamente que eles, porque o que está protexendo fundamentalmente a propia imaxe é o dereito ao anonimato, é dicir, o dereito que temos todos de ir tranquilamente pola calle e que ninguén nos recoñeza, salvo a nosa familia máis directa, non? Podemos explicar o dereito á propia imaxe fundamentalmente polo dereito a que ninguén nos poida sacar unha fotografía e moito menos publicala sen o noso consentimento. Obviamente, por isto, xa vedes que é un dos dereitos máis incumplidos hoxe en día en internet, concretamente nas redes sociais, donde, bueno, pois, o que máis ou que menos saímos publicados e saímos fotografiados dunha chea de veces sen ni sequera, pois, suposto, o noso consentimento e moito menos, moitas veces, o noso coñecemento, non?